É moi importante o que vos vou contar. Por favor, nada de saudar detrás da cámara, de levantar, de dicir, aquí estou, Ides a ir todos, eu vou preguntando, vale, quedamos así? Veña, vai, veña, sí, listos, preparados, imos adiante coa conexión. Que tal, como están? Moi boas. O gallá poidan agora mesmo sentir na súa casa a mesma emoción que estamos sentindo nos agora mesmo. Fíxense, por favor, nas caras de todas estas persoas, porque están celebrando algo moi especial. Hoxe estamos en directo nunha casa que supoño eu que é algo que non se repite moitas veces. Esa cara que están vendo agora mesmo en directo, esa cara é a cara do home máis bello de Galicia. Perdón, un momentiño, perdón. Ten 115 anos. Don Braulio celebra hoxe o seu cumpleanos e ímolo contar en directo. Que tal, don Braulio? Como está? E aquí Antonio, seu neto. Como estás? Bueno, pues estamos emocionados, normal. Está aquí o abuelo, estamos toda a familia. Ten 46 fillos, 98 netos, 180 bisnetos, 352 tataranetos. Supoño que sería complicado. Estamos aquí os 96 netos, todos, 96 netos. José Luis, Aurora, Amalia, Fina, José, Luisa. Antonio, pero que o importante realmente é que hoxe podamos... 96, oye, polo menos sacar os que viñeron de Barcelona. Pero que na casa están... Que viñeron a adrede de Barcelona. José, Constanza. Hola, que tal, Constanza, como está? Moi boas. Aí está, vas Constanza. Constanza engordou 20 kilos desde que era vin eu. Engordou 20 kilos. Que estamos en directo. Está casado en Barcelona. Bueno, venga, vai. Agora sí. Oye, espera un pouco. No, pero eu creo que Braulio realmente... No, pero que... Non digo que saco os 96 netos, pero José Luis pideu un día no traballo, carai. Que tal, José Luis? Pideu un día no traballo que están fenosos, está eléctrico. Está eléctrico aí. Que tal, José Luis? Aí está, José Luis. Bueno, agora sí, eu creo, Antonio, que temos que seguir, De verdade que temos que seguir, porque eu creo que hoxe temos que render un homenaxe ben grande a don Braulio, porque é, sen dúbida, o protagonista. O home, o que hoxe... El ojo, é normal estas cebolas. Antonio... É normal esta cebola que teñeu, que se me deron a min estas cebolas, isto desfáixenche da boca. É normal esta cebola no mes de febreiro, cebola rica como esta, pode haber cebola rica. Con 115 anos eu estou seguro de que don Braulio atopou boas cebolas, esas son boas, pero deixame, por favor, porque, mira, vou facer algo que non fixen nunca, pero que estou suando, que hoxe celebramos os 115 anos... 200 anos. 200 anos ten esta mesa de Carballo. Esta mesa de Carballo. Antonio, pero que no... Fixo a meu tatarabuelo. Esta é Carballo maciza. Isto non é fornica. Non é fornica. Isto é... Saca outra mesa. No. Esta mesa desplégase. Desplégase daqui. Pero que non é preciso que movades, por favor. Deixádeme. Elojo... Cando saliste? Isto está saindo agora mesmo. Mira, se vi agora mesmo, miras para aí, toda Galicia está pendente do cumpleanos de don Braulio. Podes poñer o teu mellor sorriso. Xa, pero cando sale isto? Agora está saindo. Estámolo con... Antonio, que estámolo con... Non se ría dela que non é ben, Non me estou rindo, estou explicando que agora mesmo está saindo isto en directo. Bueno, que vos parece se realmente facemos o importante que soprar as velas para que don Braulio poida ter un cumple... Abuelo, hai que soprar as velas. Don Braulio. Hai que soprar a ti unha hostia. Como son, Hai que ver como son. Non perden o humor co paso dos anos. Bueno, carallo queredes que sople? Que carallo queredes que sople? Home, aquí están as 115 velas. Antes de soplar, mamá, que miña mai, que é filla del, quere cantar unha canción para toda España, por favor. É que non temos tempo. No, pero é unha canción. É que non temos. No brazo. É que non temos. Que quere cantar unha canción que lle preparou a minha filla. Hombre, respeto aos fillos, hombre, respeto aos fillos un pouco. Pero que temos... A filla de meu abuelo, mamá... Algo curtiño, Dale má boca un poquito, hombre. Prepara unha canción, chaval, mellor entra daqui, ves daqui, e vas facendo un traveling. Algo moi... Mira, está Azucena, Non toques a cámara, Antonio, por favor.
Non me toques a cámara. ¿Cómo está Azucena? 72 años. ¿Cómo está? ¿Cómo está Azucena? Venga, ponte aquí. Por favor. Quieto aí. Vai vindo para aquí. Espera. É unha canción que lle fixo mamá. Mamá, está. Algo curtiño, por favor, Acción. Hoy quiero confesar que estoy enamorada. Pa' matar los rumores de aquella esquina. Bueno, creo que xa... Que me gusta el perfume de... Mamá, xa está, mamá. Sí, ¿no? Bravo, mamá. Bravo. De verdade que sí. Noraboa, de verdade. Bueno, eu creo que xa podemos despedir a... Bueno, que claro, a ver, vamos soprar. Don Braulio. Fórzate nos pulmóns que todo o marisco que temos hoxe aquí colleu no el a pulmón. Foi no buscar el a pulmón. Don Braulio. 115 años, Aí lo tiene. Don Braulio, cal é o segredo para chegar aos 115 anos? Estás en Bilbao. Ayúdamelo. É que non entendo, Antonio. Que dice? Cal é o segredo para chegar aos... Galloso non ve el ojo. No, Galloso é o vendres. Pobre. No. Galloso ven El comer come de todo, é como ter un coche na casa. Dalle ben, come de todo canto lle botes. Igual a boa alimentación é o que hai que facer para manterse ben con forza, con esa mirada forte que ten vostede para... Que igual hai que comer ben como vostede para chegar... Antonio, que se falamos a ver, que igual para chegar aos 115 anos hai que comer así ben como vostede, non? Málaga traballando. Do Racing de Ferrol. O que? Non sei, el nos acerque moito que o outro día roe un can, Que nos acerque moito que botase de traba, Home, ten boa cara. Bueno, eu creo que xa queda máis ou menos clara a vosa felicidade, o traballo, o esforzo de Don Braulio, así que xa podemos pechar esta conexión con esta familia. Moitas gracias, de verdade. Quen é que me está rompendo a cabeza? Voy a romper la cara, Bueno, iso, que marchamos, que o galla podamos volver o vindeiro ano para celebrar o 116. Na artillería. Na artillería de que? Estuvo en artillería. Bueno, veña, grazas, Don Braulio. Sí, en artillería. Veña, moitas grazas. Anda outra. Artillería en Cádiz, era terrible. Meu Deus, xa está. Xa está. Xa acabamos. Pero, cando sale isto? No, isto xa saiu. O sea, agora mesmo, cando ti cantaches, cando eu falaba con Braulio, estaba saindo, o sea... Gravaron. No, nos non gravamos. Nos facémolo e sai ao mesmo tempo pola tele. Pero entón, cando sale? No, é que xa non se repite. O sea, estaba saindo xusto no momento agora que... Que? Pero non nos marcha xa. Sí, nos está... Pero que temos que marchar xa, que temos outra historia xa. O abuelo bebe un vaso de viño cada día. Un vaso de viño cada día. Casa que vello, bebe vaso de viño. Quero dicir, xa o médico incluso xa pode... No. Pero que Antonio, que non podemos... Pero é que non é que bebe un vaso de viño. É que o vello este é criminal. Bebe unha botella de anís de penalti. Mira, bote. No, que non beba, que non... Unha botella de anís de penalti. Que non podemos sacalo en directo, ademais de vendo. É normal, pedimos conexión, por favor. Non coñes, que se nos ven, saímos que... Bueno, al final pensamos, imos outra vez a casa de Don Braulio porque viámoslo tan emocionado, verdade, tan contento que pensamos, veña, imos aguantar un pouquiño máis para que sobre todo vos pudiedes gozar da festa. Aí onde lo tiene 115 años baila zumba. Zumba. No, pero era unha despedida nada máis, Antonio, non... Vamos, abuelo. Non me collan, baila zumba con 115 años. Que lle fai ilusión bailar café. Pero non me levanten, home. Veña, abuelo. Veña, abuelo. Dalle, música. Bueno, con 115 años bailando zumba. Hasta patillas. Isto non é nada. Non hai cousa máis emotiva que despedir a conexión coa familia. 115 anos, súbese encima da mesa e dá 4 volteretas. No, pero que xa non dá 4 volteretas encima da mesa e cae ali e clava la salida. Mira, ven por aquí. Abuelo, ven. Por favor. Que lle desfacer, home. Por favor. Vai flipar. Pero non molesta a esa familia. Dá 4 volteretas, cuidado. Ven aquí. Abuelo, ven. Bueno, imos ver como... Chaval, foi aquí, onde vas? Aí va.
chegar aos 115 anos, ese é o xeito que tenes de facer. Comer, veña. Non, xa está. Xa, fora. Comer. Fora. Comer, veña, comer. Moitísimas grazas. Temos que marchar, temos que despedir a conexión. Xa volvemos noutro programa, Adeus. Cando sale isto? Vaya carallo, que levamos aquí media hora, xa cantaches, xa diches todo o que tiñas que dar, home, xa está ben. Home. Ai, que tipa. Antonio. É don Braulio, que non se move, Non se move, ten 115 anos, carallo. Que quere, cando saltando polas mesas ou que? No, pero non... É que non respira. Que non respira, don Braulio. Ten edad para saber el cando ten que respirar. Xa ten edad para saber se ten que respirar ou non. Morreu. É que non... Morreu? Estás chalao, Morreu, Antonio, don Braulio morreu. Mira, aí no chan que non me respira, ni se move, ni levamos de 4 horas dando aí. Teñeu aí unha vaca que ten un corno para arriba e outro corno para baixo. Iso é moi bon para nós tamén, mira, se podemos verlo aí,